Laboratorio Ecosocial do Barbanza é unha iniciativa, un espazo colaborativo multidisciplinar onde aparecen diferentes axentes de diferente orden e ten como función principal apoiar as comunidades locais de cara pois, a desenvolver proxectos de transformación do territorio cara a un modelo sostible e tamén unha custodia do territorio protagonizada polas comunidades locais e que fomente a biodiversidade e a mellora conxunta de todos os axentes que habitan ese territorio. O laboratorio, como decíamos, é unha iniciativa que en este momento pues está enfocada en este traballo para a xestión do territorio dos Montes do Barbanza e nós formamos parte dese proxecto. A plataforma reúne a un conxunto de comunidades de montes, das cuales 6, no Concello de Rianxo, se incorporan ao desenvolvemento deste proxecto. E, pois, sobre todo, nacemos, se constituye a raíz dos incendios de 2019 e como un punto de inflexión, como a toma de conciencia de que é preciso outra forma de xestión do territorio. O modelo que prevalece e que aínda está vixente, queremos mudalo, queremos transformalo e o laboratorio é unha ferramenta para poder facelo. A nosa función ahora mismo supón unha reordenación do espacio forestal en base a criterios diferentes, os que están de alguma maneira prevalecendo desde hai tempo. E ten que ver co control de invasoras, de especies exóticas invasoras, ten que ver con que é unha transformación de maneira que a sustentabilidade e o medio ambiente recupere as súas condicións e se vaya dotando dunha capacidade de resiliencia ante esas perturbacións que se producen cos incendios, tanto que se veñen dando como as que podan vir. E, por outro lado, podíamos dir que, entre outras funcións, dentro desa ordenación conxunta que buscamos, está a intervención mediante gandeiría rexenerativa para a sustentabilidade do territorio, é dicir, vamos vendo que os problemas se agudizan, si pretendemos realmente levar a cabo unha transformación da xestión do territorio e da súa ordenación sustentable, precisamos ferramentas. Esas ferramentas veñen dadas pola xestión de gandeiría rexenerativa, cunha función extensiva. E despois, por outro lado, tamén a posta en valor de produtos do monte, a posta en valor de produtos distintos, buscar formas de saída, buscar recursos de bioeconomía que permitan ver de outra forma ese territorio, entendelo de outra forma, comprendelo de outra forma e sobre eso, de alguma maneira, tamén conducir formas de emprego verde, de recursos económicos que vinculen a xente con ese territorio de maneira que volva a ser un vínculo útil, positivo, favorecedor do asentamento da población e da relación que hubo tradicionalmente co monte. O territorio hai que acotar a que nos referimos, claro, pode ser o territorio próximo das comunidades nas que estamos integrando a plataforma, pode ser o territorio de todo o ámbito comarcal, de toda a zona do Barbanza, incluso do ámbito atlántico ou conxunto de Galicia. Entonces, aquí se dá unha serie de cuestións específicas no que este ámbito no que nos movemos. Primeiro, un modelo de xestión que pode servir para determinadas zonas máis húmidas, con condicións climatolóxicas e orográficas diferentes, pero que aquí nos levan a un problema recurrente que son os grandes lumes. Entón, unha das cousas que fixemos na plataforma foi estudar os procesos que desenvolven, como se desenvolven estes lumes e por qué. Hai unha serie de circunstancias e tamén identificamos unhos vectores que no territorio explican este asunto. A donde conduxo isto? A que o territorio se convertiu na negación
de algo que é consustancial á condición cultural e das comunidades, que é habitar ese territorio. O territorio pasa a convertirse en algo hostil por o problema desa xestión que supostamente era unha xestión económicamente favorable, pero que resulta inviable e perniciosa. Hai unha parte que ten que ver cos procesos de organización. A ferramenta que nos estamos desenvolvendo é a dinámica comunitaria das comunidades de montes, entón hai unha parte a nivel organizativa e unha parte a nivel de toma de consciencia, pero despois está como viabilizar esa perspectiva que se vai asumindo. E iso ten que ver con procesos de xeneración de bioeconomía, de procesos relacionados co emprego, coa xestión dos recursos sostible, e, polo tanto, con vías de realización da base da condición económica que de alguna forma nos leve a evitar o abandono, o desentendemento dun problema que cada vez nos require e poder sentar un vínculo co monte basado tamén no que o monte nos pode dar se utilizamos outra lectura dos seus potenciais, non? O laboratorio é unha ferramenta moi eficaz porque hai un asunto tamén moi importante que é que sentido teñen os coñecementos que se van adquirindo a nivel tecnolóxico, a nivel científico, a nivel humanístico. Non ten moito sentido, de alguma maneira, que os coñecementos se desentendan dos problemas reales. En ese sentido, tamén o proxecto do laboratorio e as iniciativas que se levan a cabo están vinculados cos centros educativos e por tanto, coas comunidades locais e cos axentes locais. Neste caso tamén é moi importante ese aspecto formativo, pero ao mesmo tempo incorporar os coñecementos a un nivel máis especializado e, por tanto, a entidades de alguma maneira que desenvolven universidades e desenvolven procesos vanguardistas no tema do coñecemento que, de alguma maneira, conxuguemos ao mesmo tempo cos coñecementos das propias comunidades, da xestión dese territorio, o fondo e o poso cultural que hai na tradición e nos usos, nas formas de vida que habitan ese territorio para, de alguma forma, conxugar esas potencialidades. Entón é moi importante o laboratorio en este sentido, porque é ese espazo onde conflúen con un sentido práctico e orientado a unha dimensión, podíamos decir, situada nos problemas reales e confluyen coñecementos das propias comunidades xunto con coñecementos, podíamos decir, de tipo técnico e especializados. Para a nosa xestión comunitaria é imprescindible, é dicir, é o punto de partida. Eso significa ser moi cuidadosos cos procesos democráticos, cos procesos asamblearios, cos procesos soberanos das comunidades. E, por tanto, esa é a garantía de que o que se faga vai a ser responsabilidade das propias comunidades. Este proxecto implica directamente a máis de 670 familias comuneiras e de entrada abrangue prácticamente partindo de 1.500 hectáreas, ahora se estende a unhas 2.000 hectáreas, no que vai a ser ese proxecto de proposta de ordenación conxunta. Entón, a base comunitaria é a clave de todo isto. Este proceso, por tanto, ven acompañado de cuidar e favorecer as tomas de decisións autónomas das comunidades e democráticas. É moi importante que, fruto desto, resultan iniciativas como, por exemplo, o emprego dun tractor que estaba parado desde había moito tempo e que agora se está empregando gracias a este proxecto pois en un traballo continuo ao longo da súa duración, de maneira que os efectos do traballo dese tractor son evidentes. O futuro das accións pode ser estender o uso deste tractor, igual que outras infraestructuras coas que nos vamos dotando, de maneira que se podan compartir polas comunidades e, por tanto, podan favorecer que esa dinámica colaborativa
poda instrumentalizarse por medio de infraestructuras que agora xa empezamos a ter. Pero é un proceso que leva tempo, leva moito traballo, pero que parte, e esa súa garantía parte da conciencia e a capacidade de decisión autónoma dos propios comuneiros e comuneiras. Aí xa hai casas todo abaixo. Sí, agora aí vai polo